As obras do novo vial de acceso a Monte Porreiro evolucionan a un bo ritmo. De feito, o obxectivo do Goberno municipal é que estean rematadas en febreiro de 2021. Con este proxecto crearase unha nova conexión da cidade de Pontevedra con Monte Porreiro e Mourente, o que suporá un cambio na mobilidade da zona. Temos distintas alternativas para un barrio como Monte Porreiro e unha parroquia como Mourente, distintas alternativas por vía de conexión hacia arriba, co acceso que se fixo na Ponte das Palabras, a través de Montecelo por Santa Margarita, quer decir que eu creo que o cambio de mobilidade e de accesibilidade en todos os sentidos desta parte da cidade coa propia cidade é absolutamente sustancial, non? Con proxectos de certa calidade, mellora de servizos e, polo tanto, para min é unha alegría, non? Un dos obxectivos principais do Concello coa construción deste novo vial é reducir o tráfico no entorno do río Lérez, permitindo así que nesa zona haxa unha mobilidade moito máis tranquila. Eu creo que hai distintas alternativas que se van a repartir os tráficos e, polo tanto, bueno, pues eso mellora tamén as cousas, non? Porque se hai máis alternativas, pues hai menos atascos, menos velocidade, menos, en fin, ou máis velocidade media, eu que sei. En todo caso, é un tema que estuvo sempre en carteira, de reducir o tráfico ao lado do río e aumentar os tráficos con alternativas diferentes. O vial ten unha longitude de 600 metros, en el haberá 2 carrís de circulación e unha beirarrúa ampla na marxe esquerda. A inversión desta obra ascende a 1.137.000 euros.